Este sábado, Outes volve a coller unha nova edición da Feiriña. Desenvolverase durante toda a xornada na Rúa da Capela. Segundo explicou o alcalde Manuel González, trátase dunha cita xa consolidada, que busca reivindicar a cultura e a gastronomía tradicional e, de paso, promocionar o comercio local. O que queremos é, bueno, pues promocionar o comercio local do noso concello, nomeadamente o da Vila da Serra, non? Nesta edición haberá un total de 41 postos de artesanía, roupa e gastronomía, entre outros. Récord de participación en relación con anos anteriores. A día de hoxe, ainda non está pechado de todo, que faltan por confirmar todavía algún posto. Temos 41 postos, que é o maior número dos que tivemos até o de agora. Isto quere decir que a feiriña está calando, incluso, sobre todo, en xente de fora, nos está chamando moito artesán e artesada de fora da pola comarca. Ainda nos faltan por pechar un par de postos que non confirmaron. Pouco a pouco, pois vai collendo máis zona este evento, a feiriña, e máis pois profesionais de outros lugares se nos chaman e se achegan para saber se poden participar e así vai ser. O programa incluirá tamén actividades paralelas dirixidas a todos os públicos, con obradoiros creativos para a rapazada, animación infantil a cargo do clown galego Peter Punk, música en vivo na sesión Bermú con Mad Martin Trio e pola noite da man do DJ Juan Sendón. Tamén ruada durante toda a xornada co grupo de gaitas Garandoiro.